solicita a creación dunha comisión de estudo, por suposto. En consonancia coa auditoría que acabamos tamén de solicitar esta mañana nosa moción, estas listas de espera, dende logo, si de algo son dignas de estudo. Dignas de estudo como é a postura que manteñen esta Cámara respecto a este tema, que un partido estivo na oposición e logo está no goberno. Que nada ten que ocultar, dende logo non evita transparencia, non teme a transparencia. Quen está seguro, segura da súa xestión, non evita dar explicacións e datos. Sin embargo, vimos o que aconteceu esta semana. E como le vamos comentando, as listas de espera que se facilitan, esa se dixo aquí, non son reais, facilitase só as estruturais, ademais de outras medidas cosméticas que xa comentaron aquí as anteriores voceiras, como as propias asendas pechadas. Nas listas cirúrxicas, como xa teño explicado, quedan fora todas as persoas que, sendo lles ofrecido operarse nun privado, negáronse. Xa denunciamos aquí a facilidade con que se poden manipular os datos, chamando masivamente a xente para intervirse días antes de calcular a lista de espera para facela pública. Se te mudan de cita ou se anulan, xa non contas para as listas, con cal a fraude que pode haber E maiúscula. En cantas consultas, só contan as primeiras consultas, non se contabilizan, como xa se comentou, para os datos que se fan públicos, as segundas, terceiras e sucesivas, non se contabilizan as interconsultas e non se contabilizan as consultas de revisión, ou igual que nas cirúrxicas, parece claro que é doado manipular os datos. Ante esa falla de transparencia nun goberno democrático, tomarías a decisión de informar a xente da dualidade da espera, de aclarar as derivacións as privadas, de dicir a canta xente se lle cancelaron as citas ou se lle moveron de día. Sen embargo, a esta deputada e ao resto de deputados e deputadas desta Cámara e a sociedade galega levaselle sistemáticamente negando a posibilidade de coñecer as listas de espera reais durante anos. Data 7 de abril de 2013, esta deputada defendeu unha proposición non de lei na Comisión de Sanidade que pedía facilitar as listas non estruturais e o PP votou en contra. Ese mesmo PP que recoñecía as pedidas durante os anos do bipartito. Porque 23 de abril tamén de 2013 esta deputada voltou defender esta vez no pleno a mesma proposta pedindo que se publicasen as listas non estruturais e o PP votou en contra, incluído o señor Núñez Feijóo que xa dixen pola mañá en 2007 pediu unha auditoría dicindo que existía unha dobre contabilidade. Esa é a credibilidade que teñen, a altura do vestido. 30 de outubro de 2013, preguntaba tamén aquí a señora conselleira polas listas de espera, pero o resultado foi o mesmo, de sempre. Argumentario e injustificación de por que seguen ocultando os datos. En 2013, pues, tamén a solicitamos incluso por escrito dentro do meu grupo e non se nos achegaron incumplindo unha vez máis o regulamento do Parlamento. Se nos direccionou a unha página web onde non están as listas non estruturais. E a pesar de todo escurantismo, de toda ocultación de datos, nin tan sequera vostedes os salvan as listas estruturais. Porque por moita manipulación que poidan admitir as listas oficiais siguen sendo igual de malas. Ou algúns incrementos e algúnas aminoracións nalgúns centros, pero no fundamental as listas siguen igual ou incluso peor, xa que segundo os datos oficiais, como xa se dixo aquí, reitero, moito menos malos que os reais, as persoas en lista cirúrxica aumentaron un 1,17% respecto ao pasado trimestre e un 4,22% respecto ao mesmo trimestre de 2013. E teñen vostedes, ademais, un lastre enorme que é o Visa, que a pesar de seguir incrementando as súas listas de espera, o ano pasado vostedes indemnizaron con 5 millóns de euros e este ano reiteraron o seu compromiso co beneficio desta empresa, renovándolles outra vez ese concerto singular, dándolles igual as súas listas de espera, dándolles igual que cumplan as sentenzas en materia laboral, dándolles igual as condicións de traballo e os despedimentos. Ningún pero lles poñen vostedes. Isto na liña da súa malograda Lei de Garantías Sanitarias, aprobada en solitario contra a cidadanía, que meses despois de aprobarse non conta ni con un dos regulamentos ao que obriga. Non é de extrañar porque o 30 de maio de 2013 aprobouse aquí, o dixen pola mañá, apertura de quirófanos e consultas polas tardes, hoxe reiterouse e a día de hoxe todavía estamos agarrando. Aquí se evidencia que quen ten a última palabra finalmente é o goberno. A señora conselleira se dixo no seu momento que non iba a aplicar esta medida aprobada aquí. Señorías, a transparencia deste goberno non é o seu forte.
e a súa credibilidade e a súa democracia tampouco. Máis nada.